Un bo xamón hai que partir dunha boa materia prima e nós témola no Porco Celta, que ademais alimentase ao xeito tradicional. Pero máis cousas que influen na calidade final do xamón e agora están investigando como mellorar a curación para obter aromas máis exquisitos. Detrás dun bo xamón agóchanse diversos factores como a raza dos animais ou a súa alimentación. Pero no seu aroma son fundamentais os fungos que se xeran sobre eles durante a súa curación. Para saber cales son os mellores fungos, a empresa Porco Celta Fonsagrada está a desenvolver unha investigación en colaboración co Centro Tecnolóxico da Carne. O que tratamos é de ver a potencialidade que ten o noso xamón con distintos fungos para ver cal é o aroma que máis podía ter aceptación dentro do mercado, non? Son os diferentes fungos os que caracterizan o sabor de cada pez. O fungo, basicamente, o que fai é un pouco de facer unha degradación de todo o que é a proteína e grasa do xamón para darlle despois unhas transformacións en volátiles que lle dá un aroma diferente dependendo do tipo de vía de fungo que utilice, non? Despois de sacar mostras de fungos por todo o país, farán cultivos nos seus produtos en busca do mellor xamón. É o produto estrela desta raza que estivo a piques de desaparecer. A finais dos anos 90 iniciábase o programa para recuperala con 9 gandeiros e hoxe son xa máis de 300 os que apostaron por ela.